Xornada conxunta do Grupo de Acción Local do Sector Pesqueiro Ría de Pontevedra e o Grupo de Desenvolvemento Rural Salnés Ullaumia, centrada nas axudas a proxectos que poñan en valor a pesca e o medio rural. O encontro tivo lugar no Club Náutico de Portonovo. Pareceunos axeitado facer esta reunión conxunta porque en breve imos ter a vosa disposición as nosas liñas de axudas a convocatoria do ano 26. E por eso queríamos facer esta reunión para darvos a coñecer as liñas mestras destas convocatorias, das dúas, tanto das que vai abrir a Consellería do Mar para os grupos de acción local de pesca, como as que vai a ter a súa disposición o GDR. A xornada estivo aberta ao público interesado na presentación de proxectos, en particular praceiros e praceiras de Portonovo e Sanxenxo. De aí a implicación tamén do GDR Salnés Ullaumia para presentar a súa liña de axudas e deste xeito cubrir as demandas de todos os sectores productivos presentes nas prazas. Yo creo que estas jornadas de presentación son muy interesantes, la verdad es que es la primera vez que las hacemos juntas, pero así abarcamos pues una variedad de opciones para vosotros que serán interesantes. Nestes momentos, o GDR Salnés Ullaumia está a xestionar o período de axudas 2023-2027. A convocatoria de 2025 xa está pechada e o organismo está á espera de poder iniciar a de 2026. A xerente do GDR deu conta dos pormenores do programa Líder que aposta, explicou, pola autonomía das comunidades locais para impulsar o seu territorio, fixando ademais poboación no rural. Nosotros, desde el territorio, a través de los miembros y las asociaciones que tenemos en nuestro GDR, son los que deciden lo que hay que hacer en nuestro territorio y lo priorizan. Y eso es donde se plasma en ese documento, le llamamos la estrategia local. Decidimos nosotros. Nosotros queremos, nosotros decidimos lo que queremos hacer en nuestro territorio. No viene impuesto. Esto no es una línea de subvenciones de que se subvencionan lavadoras de... No. Aquí entran proyectos que son interesantes para nuestro territorio y somos nosotros los órganos decisorios, los que decidimos y priorizamos. Pola súa banda, o GALP está a xestionar axudas no marco do Fondo Europeo Marítimo de Pesca e de Acuicultura FEMPA 2021-2027. Son axudas para a xente do mar, pero non para pescar, para que fagan outras actividades alternativas ou complementarias á pesca. É a mesma filosofía do Líder e do GDR para o campo, pero aplicado ao sector costeiro. Na xornada participaron representantes dos praceiros dos mercados de Sanxenxo e Portonovo, así como particulares que tiveron oportunidade de recibir orientación directa por parte do GALP e o GDR para presentar as convocatorias ás súas iniciativas.